Campo Longo noticia, no hay duda educación, adjudica más rapaz, se hacer ampliación, adjudica más rapaces, sen facer ampliación. Campo Longo é noticia, no é por educación, adjudica máis rapaces sen facer ampliación, adjudica máis rapaces sen facer ampliación. Van ordenar a paisaxe e tamén o litoral, ratifican o desastre como algo natural. José Carlos, échate un poquito. Ratifican o desastre como algo natural. Ratifican o desastre como algo natural, ratifican o desastre como algo natural.
Soy